Bo día a todos e a todas. Antes de comezar o pleno ordinario, imos dar leitura ao manifesto institucional polo Día da Muller elaborado polo IES Sánchez Cantón por encargo do Consello da Muller. Gustaríame agradecerlle á equipa de Igualdade do Instituto e ás alumnas o seu traballo na elaboración do manifesto e facer inclusiva a felicitación a todas as equipas de igualdade dos centros de ensino de Pontevedra por reforzar día a día o noso compromiso co feminismo. A todas e a todos, moitas grazas, e teñen a palabra Cristina Martínez, Manuela González e Tala Freud. Real Academia da Lingua Galega. Feminismo. Substantivo masculino. Doutrina que defende a igualdade de dereitos entre o home e a muller. Que é o que non se entende? A nós non nos parece tan complicado. Bo día. Moitas grazas por estar aquí. Hoxe vimos aquí para agradecer os avances de quen se esforza por cambiar o comportamento machista ou ataca calquera forma de igualdade, respecto e liberdade. As mulleres temos loitado moito para facernos un con esta sociedade gobernada por homes dende hai séculos e pensamos que cada ano estamos máis preto de conseguilo. Nas últimas eleccións xerais, o 23 de xullo de 2023, o 44% das balcadas foron ocupadas por mulleres. Igual que son mulleres, 600.000 entre case 1 millón de persoas que traballan na sanidade. E somos nós tamén quen acadamos os mellores expedientes académicos. Se chegamos aquí, foi grazas ao esforzo de miles de persoas que ao longo da historia se implicaron na loita e mesmo lograron mudar as leis. E agora, que nos diga sen permiso, pase directamente á bancada, en lugar de ser vitoreado. Entre quen se desmarcou para lograr que non nos sigan metendo goles, incluímos a todos eses homes que se responsabilizaron non só destas reformas colectivas, senón tamén de pequenos cambios do día a día. Os homes que actuaron responsables e maduros, requisito clave que lle queremos pedir a quen realmente crea na igualdade entre persoas, independentemente do seu sexo, xénero, raza ou condición social. Pedimos respecto e madurez, pero retos que nos quedan por diante, que ás veces son complexos de acadar debido ás tecnoloxías, a falta de educación en valores ou a incapacidade por parte da rapazada a actuar de ter unha opinión propia. A causa dos e das chamadas influencers, certa rapazada perde a capacidade de pensar por si mesma e pasan a ser unha copia destas celebridades. Nos últimos tempos, moita xente famosa expresa a súa opinión sobre o feminismo e, aínda que hai moita que está completamente a favor, sempre hai algún cavernícola que quedou atrás. Por isto, é necesario estar alerta ao contido das redes e traballar para que as persoas volvan ter voz propia e non estean a copiar o que di a xente famosa. Todo o mundo ten dereito a pensar e opinar, pero hai cousas que non se poden debater. A verdade é indiscutível. É un feito demostrado e sen mutación ninguna. É a verdade. E a verdade é que o machismo é a actitude de preponderancia dos varóns respecto de nós, e o feminismo é a doutrina que defende a igualdade de dereitos entre o home e a muller. Nós somos as víctimas desas equivocacións léxicas. A moitas persoas, maioritariamente homes, non lles entra na cabeza que a palabra feminismo non pon a muller por enriba do home, e que a palabra feminazi é unha falta de respeto a todas as mulleres que traballamos por un mellor futuro. Non só as nosas fillas, senón as fillas de todas. Para que ningunha sexa obrigada a casar con un home de 30 anos maior. Para que ningunha irmá afgá ou de calquera outro país sega sen ter dereito a falar ou a amosar calquera parte do seu corpo. Para que ningunha teña que soportar a ignorancia de quen non sabe diferenciar o machismo que nos lastra do feminismo que nos fai avanzar. Pero hoxe non vimos aquí a explicar o feminismo a alguén que xa o entende. Segundo moitos estudos, máis da metade das mulleres decláranse feministas, mentre que nos homes son 30%. E como máis do 80% deses homes son afeccionados ao fútbol, imos intentar explicar o feminismo cun símil deportivo. A defensa sería o feminismo, mentre que o machismo é o atacante. Pero un atacante que leva moito tempo intentando deixarnos atrás. Un atacante, pois, que está por diante da defensa, nun claro foro de xogo. Así que calquera gol que nos meta é ilegal, aínda que moitas veces quen arbitra non o vexa e todo pareza válido. Nos queremos que teñades claro que, aínda que neste momento o marcador parece reflitir vantaxe cara ao machismo, queda moito partido, e xuntas e xuntos faremos unha barreira para evitar que siga avanzando. As mulleres somos máis da metade da poboación, e leamos séculos oindo que somos inferiores. Aínda que hoxe
E isto é unha realidade non só en países por desenvolver, senón mesmo nas declaracións que temos que escoitar aquí, de boca de que non se dá conta da súa situación de privilexio. Os números non menten. Moitos homes pensan desta maneira, e o que é máis preocupante, aínda hai mulleres que os creen cando lles din que somos menos que eles só polo xénero. Pero hoxe non vamos pôr o foco nisto. Hoxe queremos agradecer os moitos avances que nos destes as persoas feministas. Grazas pola loita constante, polos esforzos, polo cambio, pola reivindicación, pola axuda e pola colaboración. Aínda estamos lonxe de crear un mundo tópico para o feminismo, pero, grazas a moitas persoas que colaborades co voso esforzo, estamos moito máis preto de conseguilo.